O Concello de Pontecesures renova os vestiarios do campo de fútbol municipal Ramón Diéguez. As obras supuxeron a reordenación dos espazos para ampliar as zonas dos vestiarios cun espazo propio para os equipos femininos, ademais da dotación de mobiliario, a mellora das duchas e tamén a creación dunha zona de reunións para as directivas dos equipos. Acadamos, por un lado, a tan necesaria mellora das instalacións, un uso continuado por un porcentaxe cada vez maior de población en edad juvenil que practica deporte, cual tamén é un síntoma de que estamos apuntando na boa dirección, e efectivamente tamén para poder acadar eses obxectivos de que tanto o colectivo masculino ou femenino do Concello teña un lugar adaptado e axeitado ás súas necesidades para a práctica do deporte. O alcalde salienta que este tipo de investimentos permiten poñer a punto infraestructuras vitais para o Concello que empregan moitos dos seus veciños. Concellos pequenos como o noso, o segundo máis pequeno en extensión da provincia, do que temos unha unidade, é dicir, temos un único campo de fútbol, un único pabellón polideportivo, o cal fai que o seu uso sea superintensivo, porque son as únicas instalacións deportivas nas que se pode practicar deporte a cuberto e a usa todo o mundo, pois usan os que fan tenis e os que fan patinaxe e os que fan tantos. Claro, ese uso intensivo fai que máis pronto que tarde o deterioro tamén sea máis evidente e teñamos que recalcar todavía máis no seu mantemento e na súa mellora. A actuación contou cun achegado plan concellos da Deputación de Pontevedra de máis de 21.000 euros. Dende o organismo provincial felicitan o Concello polo aproveitamento destes recursos para a mellora das súas instalacións deportivas. A través do plan concellos estánse a facer este tipo de reformas en moitísimos concellos da provincia, sobre todo en concellos pequenos, onde achegamos fondos para que se poidan facer este tipo de reformas, de infraestructuras. Eu, como deputado de Deportes, evidentemente encantado de que os concellos decidan, ¿no?, de empregar esos fondos en mellora de instalacións deportivas, que, como decía o alcalde, nunha vila como Pontecesures, que un 10 ou 12% da súa poboación é xente nova, é moi importante pois dotar de recursos para que a poboación poida disfrutar de todas esas instalacións e poder practicar deporte nas mellores condicións, ¿no? Dende o ano 2015, por certo, a Deputación de Pontevedra investiu en Pontecesures máis de 3 millóns de euros.